Este será el último fin de semana con mascarillas en los exteriores, porque el próximo 26 de junio ya no llevaremos en espacios libres mascarilla. Saúdos, boas tardes. As palabras do presidente Sánchez son, sen dúbida, a noticia do día. A máscara en exteriores xa non será obrigatoria en España a partir do sábado da semana que ven. O presidente do Goberno anunciou que haberá un Consello de Ministros extraordinario o próximo xoves para regular o seu uso. Nos interiores, todo apunta a que se vai seguir sendo obrigatoria, pero aínda non se coñece como será exactamente este protocolo. O presidente da Xunta di que os expertos do Comité Clínico Galego van revisar este protocolo para adaptalo a Galicia. Alberto Núñez Feijóo di que os profesionais son os que tomarán a decisión porque o paso ten que ser sanitario e non político, en referencia ao anuncio de Sánchez. Unha medida, insisto, sanitaria que se intenta dar un carácter político. En definitiva, todo parece indicar que hai políticos que intentan utilizar políticamente a pandemia e hai outros políticos que fan caso aos sanitarios na xestión da pandemia. Os expertos consideran que este é un bon momento para retirar a máscara en exteriores, sobre todo nos espazos con pouca densidade de poboación, é dicir, en todo o rural galego. Acompaña o proceso de vacinación que marcha a bo ritmo e a incidencia da pandemia que está a baixa. A porcentaxe importante e crecente de persoas vacinadas que están dificultando que circule o virus e que están facendo que diminúa tamén a incidencia da enfermidade. Comunidades como a de Galicia pois están nunha moi boa situación para adoptar esta medida. E tras tantos meses usando máscara mesmo no medio do campo, son moitos os que xa non lle vían sentido a ter que levalas postas ao aire libre. Pero ollo, porque nos saímos preguntar e aínda que case todos teñen ganas de sacalas, tamén os hai que xa fixeron e non as van quitar de momento. Mercedes. Si hai quen di que vai seguir mantendo a boca cuberta en exteriores, aínda que non sexa obrigatorio, pero non é o sentir maioritario. Os galegos ven con bos ollos retirar a máscara ao aire libre. Cobra especialmente sentido no rural, con grandes espazos e sen moita xente arredor. Moitos agardan ansiosos a chegada dese vindeiro 26 de xuño. Pois pareceme ben. Apetece. Creo que debo tener la mascarilla por lo menos un tiempito más. Me pareceme ben. Oye, que despois cada un que faga o que queira, pero bueno, sempre cando non nos pasemos de raya. A quitar a máscara axuda a boa marcha da campaña de vacinación. Esta fin de semana marcará un fito Galicia ao chegar ao 1 millón de persoas coa pauta completa. Xa recibiron as dúas doses 7 de cada 10 galegos maiores de 50, Mónica. Pois sí, os últimos datos comunicados dende os centros de vacinación confirman que xa hai 980.000 galegos coa pauta completa e a inoculación das doses continúa a velocidade de cruceiro. Son neste recinto aquí hoxe administranse outras 4.000 doses e, como saben, hai 14 puntos de vacinación como este repartidos por toda Galicia, polo que acadar esa cifra do millón de persoas coa pauta de vacinación completa é cuestión de horas. E hoxe estamos en Portosín acompañando os veciños e os compañeiros dos mariñeiros falecidos do Sempre Gueto. Demetrio. Hoxe aquí os barcos permanecen amarrados a Porto. As bandeiras ondean a media asta na Cofraría de Pescadores e no Concello de Porto de Son, onde pertence esta vila. Un concello que esta mañá nun pleno extraordinario decretou 3 días de loito oficial en sinal de do por Kiko e Aníbal, os dous mariñeiros falecidos onte no naufraxio do Sempre Gueto. E Pedro Sánchez dá un paso máis na defensa dos indultos aos presos do Procés. Vincúlaos á recuperación económica. Ante o Círculo de Empresarios Cataláns, o presidente dixo que a concordia é un valor económico. Sánchez volverá o luns a Cataluña xusto un día antes do Consello de Ministros que podería dar luz verde a estes indultos. E o rei apelou á unidade e á convivencia no día en que se cumpre o 7º aniversario do seu reinado. Filipe VI tamén puxo en valor a Constitución como garante fronte aos que queren impoñer as súas ideas. O monarca pronunciou estas palabras durante o acto de condecoración de 24 cidadáns anónimos que representan a cantos traballaron pola sociedade durante a pandemia. Entre os homenaxeados estivo a galega Carmen Martínez, voluntaria do Teléfono da Esperanza.
E se un traballador chega tarde ao seu posto, pode descontarse ese tempo do seu soldo. Así o avala o Tribunal Supremo. A sentenza ditamina que o empregado non ten dereito a cobrar polo tempo que non traballa sen xustificación. Saímos a buscar opinións á rúa. De seguido lles contaremos o que pensan os galegos deste ditame. E o Goberno galego e os transportistas din que o desconto do 20% nas peaxes da AP9 pros camións que propuxo onte o ministro Ábalos non é dabondo. A conselleira de Infraestructuras explica que ese 20% queda moi lonxe do 60% que o Goberno galego e o sector do transporte demanda. Sobre todo, lamentamos por temas de seguridade viaria e por competitividade, é o certo que xunto coas novas da implantación de novas peaxes no resto das autovías de toda España, o certo que non se traslada tranquilidade ao sector de mercadorías. Estamos a menos dunha semana da celebración do San Xoán e temos dúbidas sobre onde podemos facer as cacharelas. No Telexornal Mediodía imos despexarlles algunhas preguntas. Gloria. Sí, as fogueiras en praias ou prazas como esta van estar prohibidas. As cacharelas este ano poderemos facelas só nos espazos privados. Non vai haber límite de participantes, pero, como sempre, recoméndase prudencia. E a treboada de onte no interior de Lugo volveu deixar un regueiro de estragos nas colleitas. Plantacións enteiras de millo ou patacas botadas a perder pola cantidade de auga e, sobre todo, pola forza coa que o fixo. Afectou tamén a tellados e incluso o interior de algunhas vivendas. E hoxe o ceo gris, as temperaturas moito máis frescas e, sobre todo, a chuvia seguen sendo as protagonistas. Mantense activado un aviso amarelo no sur de Lugo e en toda a provincia de Ourense porque se poden recoller máis de 15 litros de auga por metro cadrado. E a pesar do tempo destes días estamos ás portas do verán e dende hoxe as praias distinguidas coa bandeira azul xa poden lucir. Hoxe recibíronas na de Rodas, nas Cíes, unha das 111 praias que este verán ondearán o distintivo en Galicia. Son 4 máis que o ano pasado. Galicia é a terceira comunidade española con máis bandeiras azuis.